irmos sobre. O retrato é un retrato serio, un retrato daqueles anos 75. Eu rematei na Semana Santa dos 76. Estuve con ele nas Navidades dos 85 e dixenlle do Ramón na Semana Santa xo remato. Dixo, eu xa non dixo xo retrato. Que efectivamente os 4 meses de abril, pois fallezo don Ramón e efectivamente non o vi firmado, antes sí, xa o había visto prácticamente rematado. E dicía, non sorrío naquela época porque non sabe un sorriso. Morreu a miña muller Fita e teño unha pena tan grande e non me sabe o sorriso. Moitas princesas encantadas e as poetas e aos artistas corresponde liberadas. E niso andamos. E termino xa coa frase coa que empezou o Bieito, el termina. Frase, evidentemente, en bóveda de amoeiro, rayolada o luceiro. Don Ramón era moi de amoeiro. E os de amoeiro somos moi de don Ramón. Moitas gracias. Cultura todos os días.